Somos Mayra González Machado e Mira Rodríguez Machado, de terceiro C. e hoxe vamos facer galletas de noces. Os ingredientes serán as noces, Un bol, un ovo, manteiga, fariña azucre e royal. e por último, pero non por eso menos importante, un cascanoz. E vamos a empezar a receita. O primeiro que temos que facer é cascar as noces e despois quitar a noz de dentro. E así con todas. Xa estaría, agora vamos a empezar ca masa. Collemos o recipiente, collemos a manteiga, como xa ben dixen antes, é unha cuchara de sopa e collemos a manteiga así. Agora precalentamos o forno. Agora collemos o azucre e medimos 70 gramos. Un vaso, un tenedor e un ovo. Porque hai que batilo aparte. Agora procedemos a botar o ovo a mezcla e mesturar. Agora botamos 50 gramos de fariña. E seguidamente botamos media colleirada de royal. Temos que mezclar hasta que quede unha masa homoxénea e espesa, que sirva para facer boliñas. Mientras Mayra está facendo a masa, eu vou cortar as cachiños de noces. Nós, como queremos que se noten, cortámolas máis grandes, pero senón pódense moer. Unha vez picadas, que tamén se poden aplastar, botámolas no bol. Vale. E amasamos a masa. Hasta que quede así. E empezamos a facer bolitas. Como non temos papel de hornear, pomoslle manteiga, para que non se peguen. Así quedou a masa. E así quedarían. Ahora vamos a facer todas. E así xa están todas. E pómolas no forno. Abrimos o forno e metémolas dentro para que se fagan. E a esperar. Ahora vimos. Unha vez sacadas do forno, así quedarían. Agora vamos envasalas. Agora, unha vez envasadas, vamos etiquetalas. Vanse chamar cookies, galletas con estilo. E por último, o etiquetaxe. Lembra comprar as nosas cookies galletas con estilo Para sempre estar tranquilo. Chao! Chao!